Hoxe facemos balance do Atlético Chantada, un equipo de recente creación no que Miguel, exxogador do Chantada B, tomou o timón e dirixe dende os seus comezos. Con el fixemos esta valoración dunha tempada que non se presenta nada mal para os chantadinos. Levan 14 partidos xogados, con 6 gañados, 2 empatados e 6 perdidos. Van de sextos na táboa con 20 puntos, a tan só 12 do ascenso directo, o que anima a pensar que o que queda de tempada será intensa, e para que o adestrador augura bons resultados. Bueno, a valoración é unha positiva. Empezamos de cero. Xogadores que non se conocían entre sí, e bueno, sacando os partidos así realmente importantes no que deberíamos dar algo a talla, do resto estou moi contento. Eu penso que na segunda volta é cando nós imos decidir bastante a Liga. Xa sabemos o que timos, xa sabemos os equipos que hai, competimos contra grandes equipos, a veces levamos victorias injustas con 9 homes e ainda así respondemos. Eu penso que o Chantada Atlético na segunda volta vai dar moito que falar. Aspirades ao ascenso? Bueno, eu digo que entre os 4 primeiros o Atlético Chantada vai estar. O ascenso, se ganaran aí 2 partidos que eran para min claves, pois podía ser. Descolgámonos un pouquiño, pero bueno, eu penso que ainda falta moito por decidir. Creo que estamos a 10 puntos do ascenso, que nesta categoría non é nada. Ganando 3-4 partidos consecutivos, volvemos a estar aí arriba. E pois aparte temos unha ventaxa que todos os equipos vos, en teoría, teñen que vir ao Sangoñedo. O Sangoñedo é o vosso fuerte. Debería ser o noso fortín. Eu estou seguro de que na segunda volta estes equipos grandes como o Sagrado Corazón, Comercial, Sarria, Arenas teñen que vir aquí. Eu penso que xa sabemos como xogan, xa sabemos moitas cousas, e eu penso que o equipo sempre vai a máis, non vai a menos. Eu penso que vamos responder na segunda volta. Pois moita sorte ao Atlético Chantada e que vexa cumpridas as súas expectativas desta tempada.